Nosotros nacemos na emisora do Herneiro, en Cospeito. Meu pai estaba ali de militar, na aviación, e entonces morreu el. Eu criei-me con cura, a outra hermana estuvo nas monxas, outra estuvo con meus abuelos, outra con miña mãe, así, repartímonos. E así empezamos, logo despois eu estuve en Santiago, nun colegio, e así foi a infancia. Hasta que despois me casei. E claro, cando te casas, fanche unhos regalos. A maioría non che danche unha manta, un xogo de café, un patatín, é o que che daban antes, a tua mãe sabio. Algún que outro 300 pesetas, que era o que se daba daquela paso, bodas, 300. Total, que recuperamos 700. Con 700 pesetas marchamos para Suiza. Mira, en Suiza traballamos sempre, tanto Manolo como eu, por horas. Traballamos por horas. Nunha empresa o contrato era por horas. Entonces, o mínimo que había que facer era as 10 horas. Sin embargo, despois, cando eu fun para a relojería, eu vivía moi cerquita, a 100 metros ou así, era por, sabes, fichabas. Ali era horario libre. Tú podías entrar e salir cando quixeras, porque se traballaba día e noite. E cuántas traballabas ti? As que me daba o corpo. Viñémonos e tiñamos só o esqueleto desto, faltaba todo adentro. Mira, abrimos o comedor sin as luces, sin os plafos logo, coas bombillas colgadas. Bueno, así de mala maneira. Pero, dígoche, así bodas, bautizos, hasta aí no aparcamiento unha cola, traballouse un montón, que ten habido na cociña 13 a 14 personas. Penso eu que a Manolo para os homens é máis fácil de levar a hostelería que para nós, porque, queiras que non, nós temos o da cociña, o da roupa, o da tal. Manolo relacionabas aí coa xente, pasaba moi ben, pero eu mitad das veces, é que se me preguntas se hai unha casa de aí, xa non sei nin quen vivía nela, estaba moi metida neste mundo de aquí. E mereceu a pena? E mereceu a pena, entonces, quero dicir, tampouco non tiñas moito onde elegir. Non é como agora que dices, pois, fixen o tal, vou por letras, fago medicina, ou fago tal, porque me chegou a nota ou tal. Tes moito, daquela non había onde elegir, nin carreira, nin nada, era o que había. Buscarte a vida, como fora. Mentres que os pequenos me dormían, facía toda a lavandería de noite, poñíanse aquí manteles de tela, e os das camas, que agora eu mandaba toda a lavandería. A hostelería me esclava. E eles naceron aquí e viviron aquí e saben o que é. Cando tes que deixar todo este outro país, son palabras maiores. Eu tuve a suerte de convivir cos meus pais hasta hoxe, nun entorno onde mezclamos a familia e o traballo, e iso non todo o mundo conoce ou pode sabelo de primeira liña, non? Entonces, levo moitos recordos, por suposto, moi bons e recuerdos moi duros, non? Eu son artista, son ilusionista. A maxia ti pode levar o truco contigo, o xogo, pero o que premia é o pensamento. Cando viaxas, o que vai contigo é o pensamento, e iso solamente se sabe cando pasan os anos, miras hacia atrás, e daste de conta de todo o que viviches, e resumidamente o que sufriron, porque nós, en nosa xeración, eu creo que non sufrimos tanto. Meus pais viñeron sin nada, montaron todo isto, eu vexo-me incapaz que con 30 anos facer o que fixeron eles. E iso, vamos, iso é unha... Como todo fillo ten que agradecer os pais, non? Levabas casi 50 anos e chegou un día e houbo que parar. Cando foi da pandemia, cando deron o aviso, hasta hoy. Bueno, ahora ya un se vai acostumbrando un poquito, pero un silencio, iso é terrible. A veces que oigo a radio de noite, xente que está sola e tal, e digo, bueno, hai que vivilo para saber o que é eso. Bueno, e a min deu-me por meterme na cama. Mira, non sei, non podes explicar. O que origen a depresión é unha palabra, pero a persona que o sufre... Toda esa xente que non se atreve ou que está nunha situación que non se sinte como cando estaba ben, que mensaxe lle darías? Sobre todo o entorno que está con ela, cando non ven que é unha persona
que ten un cambio brusco na súa maneira de ser, a xente do entorno é a primeira persona que teñen que axudala e levala a É que alguén, necesita un apoio. un apoio, un psicólogo ou alguén que lle iso. Senón, Aquí había que renovar e ir para arriba, de facer algo de negocio, porque solamente unhas vaquiñas non ibas facer nada, absolutamente nada. E aquí había maneira de poder facer unhas ranxas e dedicarse algo á agricultura e tirar para arriba e punto, que non había outra cuestión. Senón eu, desde logo, eu tiña meus pais, teño un irmão que é deficiente, pois eu tiría que emigrar. Entonces, pois foi cando deronme pa diante e eu arriesgueime. Paguei moitos intereses, que quede claro. O 17% naqueles tempos, cando tiño os xatos. Pero era máis negocio pagaros daquelas o 17% que hoxe o 3%. Porque se non é o negocio de antes. A carne, estamos que hai 40 anos, se vendía o ternero ao mesmo precio de hoxe. Onde van os piensos? Onde van todos os impuestos? Onde vai todo eso? O leite, que chegou a ter a 60 pesetas o litro, e hoxe está a 30 céntimos, a 29 céntimos. Claro, se te pos a pensar o que abocinou a agricultura, en diñeiro pouco, En diñeiro pouco aumentou. Porque igual facías antes, con 50 vacas, máis diñeiro que faz hoxe con 150. Se tú queres arrendar unha hectárea de terreno, que están sobre en 200-300 euros, dependendo de onde estea. Porque no precio vai tamén onde estea a hectárea de terreno. Que pasa co eucalipto? O eucalipto, a xente dice, coño, pero se eu unha hectárea de eucaliptos en 12 anos, váleme 15.000 euros. Poño eucaliptos, collo 15.000 euros, volvo a plantar e volvo a rentar. En 30 anos, dobroume o valor da finca por 3. Entón, esa estrutura non funciona. Que solución lle ves tú ca experiencia que tes? Moi mal. Non lle ves O paso que vamos non lle vexo solución. Por eso, moita xente perdeu de vir ao campo porque a estrutura do campo está moi mal. Por lo menos aquí, se non collen outro ritmo, a aldea non lle vexo futuro. Na nosa zona, granxas non hai, porque solamente hai esta e hai a do meu veciño. En granxas así, bueno, a medio volume, logo. Despois había granxas de vacas e pequenas, de 40, 50, e por aí sí. Hai unhas poucas. De pequeno, con 8 anos, xa estaba metido comigo termándome dos xatos ás veces, porque había que ir atar a un xato, e demais, e demais. E foi encauzado moito na agricultura. O orgullo meu sería que o fillo e o neto seguiran coa explotación, que digan, isto foi a herencia que nos deixou meu pai. Meus pais, meus abuelos, sempre traballaron aquí, e ao final eu quixen seguir, porque me gusta. Aquí a muller máis o fillo que teño ahora, que é a nova generación que vai salir, encántanos, estamos contentísimos con isto, e esperemos seguir moitos anos, vamos. Aquí máis ben basámonos en todo un pastoreo, salen todos os días, veñen á noite para ordeñar. O que eu máis valoro do meu traballo é estar ca familia aquí, porque estou seguido ca familia. Despois, a min os animales me encantan estar con eles. Estou moi a gusto, feliz, contento, cos seus achacaros de problemas de vida e tal, pero contentísimo. Teño 17 anos e levo desde pequeniño, desde, que che digo, 4 aniños aquí na aldea, desde sempre, cas vaquiñas. Vamos, isto é unha cousa que me encanta, que me quero dedicar toda a vida. Si teño fillos, metelos aquí tamén, si lles gusta. A min o amor por isto foi a miña familia, os meus abuelos, os meus pais. Tamén o entorno da aldea, isto encantoume porque nunca hai un mal rollo, entre comillas, non? Sempre estás jiji, jaja, bueno. Hai algún pique, pero vamos, eso que non conte, non? Pero aquí quedareime toda a vida e non creo que abandone isto. A mí o que me gusta facer é cuidar os animales, que esteñan ben acomodados, velos contentos, porque ti un animal,
cando tratas ben, verlle unha felicidade no corpo e ti eso nótalo, que alegría, non? Estás aí co animal cuidando e nótalo feliz, nótalo ben. Eu daría as gracias ao meu avó por todo isto que fixo, o esforzo que tuvo para arrancar e agradeceremoslle moito toda a vida. Sendo fillo de hostaleiros, afillado de gandeiros e algo artista como a Marcos, podedes imaginar como me toca este capítulo na alma. Todos son magos no seu. En Maribel vexo a miña nai, en Marcos a meu irmán, en Antonio a meu pai. Historias do día a día que nos mostran que a nosa Galicia de hoxe ten o potencial que ten, porque antes houbo xente que lle deu volta ao relaxo, porque outros inculcaron o amor polos seus fillos e netos para non deixar os prados de poulas. Nos tempos que corren, inculcar amor e raíces é máis necesario que nunca. Valores cheos de maxia. Dei caló a Rieiros.